Hola, son Guadi Galego. Gustaríame animarvos a que vos achegarades a mostra do Encaixe de Camariñas 2019. Isto é todo un fervor, está todo cheo de xente, hai moito ambiente. Cando vexedas as palilleiras, palillar así polo miúdo, é como que te traslada a outros anos máis antergos. Vide, vide, que hai moito ambiente.